Era unha vez o home. Os construtores de catedrais. Ano 1090. O imperio de Carlomagno derrubouse e con el o seu soño de seren homes libres e instruídos. Os camiños non eran seguros e buscabas a protección do poderoso, do nobre ou do crego. Era o feudalismo. Tomade, non nos fagades nada. Ladróns! Tamo. Un gran botín. En marcha. Sí. Lume! Lume! Está ardendo a torre! Faced unha cadea! Cuidado, estás me mollando os pés. Non podo chegarme. O lume queima. Non o sabes. Abelliñas de Miguel, todas cargadas de mel, de mel. Sí, é bonito contemplar o lume. É un espectáculo magnífico. Que? Vou che amosar algo mellor, bailán. Ai! E ti, veña, vai a apagar ese lume na cazán. Non paga a pena. Está aí, señor. O arquitecto acaba de chegar. Que hai? Un pouco de paciencia. Aquí tede la última moda en materia de torres. Vaya, non está nada mal. Alá arriba puxestes dúas vigas en vez dunha. Non serve para nada. Pero queda máis bonito. Nada de esforzos inútiles. 9, gañei! A traballar, folgazáns! Como podedes ver, isto empeza a tomar carácter. Xa vos dixen Sí, que... pero ten unha forma moi rara. Home, se non vos gusta, entón... É así, Que vos parece agora? Está mellor, non? Sí, evidentemente. Imbécil, non che dixen que seguise os meus planos. Non ves que esta torre está inclinada? Ai, non teño axuda de ninguén. Escoita, ti que pareces máis experto, queres encargarte disto? Sí. Moi ben, procura que a estada estea ben vertical. Isto marcha. O cabalo xa está disposto, señor. Pode desmontar. Ben, a caza espéranos. Vamos. A recabalo. Ai, a esas pobres bestas as coleiras casas se están estrangulando. Seguro que se pode idear algo. Mira que animal tan fermoso. Fíxate en min e aprende. Podería ser algo así que reforzase o tiro pola cabeza, pero non me gusta. Hai que atopar outra cousa. Pero que vos aconteceu, señor? Aconteceume que este bruto non pensa máis que en poñerse a salvo en vez de axudarme. Penso que desta vez ides quedar satisfeito co meu traballo, señor. Iso espero. Moi ben, que boas vistas. Podemos ver os viaxeiros ricos de lonxe. Oh, que vos parece, señor? Podemos velos a varias leguas de distancia. Oh, velo o mesmo camiño e abaixo no camiño, Por fin un lugar onde creo que imos estar seguros. Apurade un pouco, amigos. ¡Vamos, adelante! Xa estamos chegando. Es un mozo inteligente. Deberías vir comigo á cidade. Ali podo che dar un traballo interesante.
Pedro e algúns servos máis fuxiron camiño da cidade na busca de mellor sorte. Perséguen-nos, temos que escondernos. Que valentes, pensabades a ir coa vosa. ¡Silencio! Falta un. A finais do século XI, a nobreza só pensaba en acrecentar o seu poder e as súas riquezas. E o clero pensaba igual que a nobreza. Pero os burgos, protegidos polas súas murallas, empezaban a conquistar a súa liberdade. Todo era motivo de asombro para o noso amigo. Caridade, irmán, pro pan dos pobres. Non teño diñeiro. Entrad, irmáns, a sopa espera vos. Achéguense, Que xoras. Que bonito é todo. Non hai dúbida, a cidade é interesante. Vamos! Non! Vamos! Non! Abaixo! Ai! Ai! Interesante. Hombre, depende. Moi interesante. Aquí está a prova. Bos días, forasteiro. Hola. Oh, Pedro! A miña obra nova. Mira este plano. A basílica vai ter a forma dunha cruz formada pola intersección da nave e do coro con dúas capelas. E nada de bóvedas baixas, quero as altas, moi altas e moi airosas, subindo ao ceo. Espera, vou ver. Ai! Segundo os meus cálculos cos arcos e os arcobotantes, isto vai quedar, Ai! Ai! Ai, o brazo! O brazo! Non obstante, segundo os meus cálculos... Oh, como estás? Grazas por todo, Flor. Coido que teño que repasar estes cálculos. Se se derruba é porque non ten o... porque falta algo que a sosteña. Sosteña... Ah! Eureka! Os contrafortes, Pedro, os contrafortes. Esa é a solución. Teño a impresión de que este animal dubida dos meus cálculos. Ai, ai, ai! Sí, Pedro, estou seguro de que... teñen que facelo a mantenta. Que tal, Pedro? Estás mellor? Como ves, estou en plena forma. Oi, si, estou mellor. A súa santidade decretou unha cruzada contra os infiéis que teñen no seu poder a tumba de Cristo. Dixo, oíde, fillos meus, combatede cos pagáns, Deus así o quere. Sí, amigos meus, Deus así o quere. A Jerusalén! A Jerusalén! A Jerusalén! Deus así o quere! Ei! Amigo meu! Canto me alegro de verte. Ves connosco. Prefiro estar lonxe dese. Partida de Lacazans! Adiante! Ademais, teño que acabar o meu traballo e, sobre todo, teño razóns moi importantes. Claro, compréndote. Cruzados, en marcha! ¡Ao servizo de Deus estamos! Na corte gloriosa da primeira cruzada faltaban 3 grandes soberanos do Occidente. Guillerme II de Inglaterra, Enrique IV de Alemanha e Felipe I de Francia. No 1096 foron excomungados polo irascible Papa Urbán II. Había anos que partiran os cruzados. Na cidade a vida continuaba apracible. Se ben se dormía espido, o aseo facíase xa vestido. Un aseo moi superficial, claro. Voulle dar os bos días á pequena. Deixa dormir. Portadevos ben, ata a noite. Esa mañá había moita animación na praza pública. Pedro, o ermitán, regresara. O triunfo da fe.
Pero os nosos pecados, pregunto yo a Deus, están redimidos. Pasou o tempo e un bo día... Se vise de la malleira tan grande que lles demos a eses salvaxes... Por fin volviches. Hola, Pedro. Empezara a batalla con 15.000 homes e despois de algunhas discusións para convencer o inimigo da solidez dos nosos argumentos, puiden plantar a nosa bandeira sobre a fortaleza de Xerusalén. Agora que és un home libre, ben podías quedar connosco e axudarnos. Que preciosa é esa vendedora de aves. Sí, claro que é preciosa. Coido que non és do seu agrado. És demasiado gordo para ela. Ademais, nunca te miraches nun espejo. Agora, Marcelo. Ai, déixame, bruto! Pouco, moito, apaixonadamente, con loucura. Hai que ver que xeito despila a xente en público. Voume a refriar. Pouco, moito, apaixonadamente, con loucura. Vamos, gordo, deixa xa ese coitado bicho. Ai, Toda a forza do animal está na cruz e no pescozo. Calquera tipo de colar que se lle poña pode estrangular a pobre besta. Que se podería facer? pois eu creo que un colar ríxido pode... Pero non te das de conta, neno. O animal mancaríase. Unha coleira ríxida rozaría e faríalle dano. Ríxida... Está pensando nalgún invento. Non, é unha idea disparatada. Mestre, non sei por que di que a miña idea é disparatada. É mellor que as que se lle ocorren a vostede. Silencio! Hoxe é un día de festa, ninguén vai ir traballar. Vaise celebrar un gran torneo e un dos contendentes non é outro que... Señor, vos a ese papádelo. Nenos, deixado o xogo. É hora de ir á escola. Rosa, rosa, rosa. Rosa, Rosa e Rosa. Moi ben, cal é o nome deste país? Ríxida, ríxida... Pero habería que forrala para que o animal non... Iso, o forro, iso é... Ah, Pedriño! Xa o teño, fíxate. Ah, Non te dicía eu? A solución está nunha coleira ríxida. Vai ser o invento máis grande do século. O meu nome vai pasar á posteridade a partir de hoxe. Daste de conta, a miña invención vai facer posible o transporte de mercancías, o comercio, unha vía de enriquecemento maravillosa para todos. Ah. Que é iso? Roubar unha idea? a verdade é que hai xente sen escrúpulos, non opina o mesmo. Pasaron algúns decenios, sucederonse as xeracións e outros homes emprenderon unha cruzada nova que volvería desfeita. As aldeas alcanzaron certa liberdade. A universidade abriu as súas portas e o ensino era gratuito. Nela aprendíase teoloxía, dereito canónico, dialéctica, artes, medicina con mestres tales como Alberto Magno de Alemanha, Tomé de Aquino de Italia, Abelardo de París e Roger Bacon de Inglaterra. Un dos fillos de Pedro recibe hoxe o seu diploma. Lume! Lume! É vos a vontade de Deus. Sí, a vontade de Deus. Ninguén pode ir contra a vontade de Deus. Pero neste mesmo lugar e coa axuda de todos imos construir unha gran casa pro povo. Unha catedral a que todos poderán acudir e na que todos atoparán refuxio. Non é unha idea fermosa. E non rematei, teño outra boa noticia. Escoitádeme, aquí entre nós hai dous grandes arquitectos. ¡Viva, mestre! Entregade o voso donativo. Moitas grazas. Cun fervor inmenso, todos se uniron na tarefa. Queredes beber? Iso non se pregunta.
Ninguén poderá dicir que te atrasas. Ei, cuidado coa cabria. Sí, cun inmenso fervor. Que é o que estás facendo? Para que serve? Para nada, non o ves? Todos traballaban con moito entusiasmo. Ai! Non está mal, pero é demasiado nova. Estás tolo. Ah, sí. É unha estupidez estragar esa maravilla. Non, así parece máis antiga. Que bárbaro. É mediodía. Dallos vos días a papá. Vamos, dadellos vos días ao voso pai. Bos días, papá! Vamos poñelo montacargas en marcha. Estades preparados aí arriba? Sí, xa vale. ¡Cuidado! Agora veredes. ¡Cuidado abaixo! Os infiéis volven a Xerusalén, apodéranse dos lugares santos. Preparádevos para outra cruzada. Non permitades que eses cans profanen a tumba de Cristo. Volveremos pronto. Confiamos no noso fillo. Aprenderei a esmagar os sarracenos. Ante as murallas de Acre, as tropas de Filipe Augusto, rei de Francia, uníronse ás de Ricardo, rei de Inglaterra. Que hai, cabaleiros? Malas noticias, señor. Falade pronto. O emperador Barbarrubia morreu. Morreu? Acababa de tomar o asalto Konya, a capital de Armenia, cando sentiu desexos de bañarse. Deulle un mareo e afogou. Que imos facer? Penso que debemos continuar co sitio de Acre, Felipe. Custe o que Vouche custe. demostrar lo que sei facer. Non somos suficientes para iso, hai que atacar. Tedes razón. Vamos dar a orde de combate. Polas montañas chegou o exército de Saladino que acudiu ao auxilio da cidade cercada. Xa non é momento de atacar. Acamparon a un lado e a outro das fortificacións. Os guerreiros observábanse entre escaramuzas confraternizaban. Estableceuse unha terra de ninguén onde se abriron tendas, dinque 7000. Traficábase, cambiábanse espadas por alcohol, cotas de malla por cabras e celebrábanse festas. Pero como o imos facer? Son demasiado numerosos. Consideraron diferentes tácticas. E finalmente chegou o ataque furioso. Ya estamos aquí. Nós tamén. A bandeira dos cruzados ondeaba sobre Acre cando o rei Filipe de Francia lles dixo adeus. Agora debes partir, Ricardo. Ricardo I continuou só cara a Xerusalén, onde se fixo merecedor do alcume Corazón de León. ¡Alto! Estamos rodeados. Estamos perdidos. Que Deus nos ayude. ¡Adiante! Os cruzados chegaron ata as portas de Xerusalén.
Ricardo non se decidía a lanzarse ao ataque. As murallas eran impoñentes e os homes de Saladino rodeaban o seu exército. Os que cercaban corrían o risco de ser cercados. A tropa quedou, pois, á espera. Acamparon e un día a alba, mentres os cruzados dormían... Que sucede? ¡Adiante! ¡Adiante! Xa son nosos que teñen. Pero Ricardo e algúns cabaleiros tiveron tempo de poñer as súas cotas de malla e lanzáronse ao ataque. Despois de horas de combate, Ricardo e o seu cabalo estaban tan cubertos de flechas que parecían un ourizo, e o cabalo caeu esgotado. O 3 de setembro de 1192, Ricardo e Saladino asinaron unha paz que permitiría circular aos cristiáns cara aos lugares santos. Ricardo embarcou prometéndolle ao seu novo amigo que volvería para conquistar Xerusalén e Saladino respondeulle: «Se teño que perder a miña terra, que sexa no voso favor e non no de ningún outro home». Pasaron os anos. Os fillos de Pedro continuaron a súa obra. Despois os fillos dos seus fillos. Os muros ían crecendo mentres pasaban as xeracións e a catedral empezaba a tomar a súa forma definitiva. Escoitádeme, irmáns, unha cruzada máis. Os infieis volveron manchar a Terra Santa. Irmáns, escoitádeme. Os infieis profanaron de novo a Terra Santa. Pra catedral. Sí, a fachada podería quedar así. Escoitádeme, teño que falarvos. As viaxes forman a xuventude. Moi ben, aceptamos que vos alistedes. Eureka! Xo encontrei! Hurra! O meu sistema é infalible, non pode fallar. Ei, soltade xa! Xa está todo a punto. Vaya, case. Non é nada, sangría e pós de corno de cervo. Sangría e pós de corno de cervo. Tranquilo, este cliente é para min. Sí, tedes razón, non pode equivocarse. Mire, señor abade, ese aínda se move, é meu. Vide, mestre, examinad as nosas ofertas para a catedral. Sí, pero o caso é que agora estou un pouco ocupado. Sería mellor algo máis tarde. Estou... E as miñas esculturas non lle parecen estupendas? Os decidos tocade, os rogo. Eu creo que esta virxe quedaría moi ben. Esta delicada vidreira forma parte do mar... Ai! Ben. Retirade os puntais. Cuidado abaixo. Diches iso, sostense. Xa sabía eu que o meu sistema non podía fallar. Benedico muros in nomine Patri. Ai, Deus santo, pero que pasa? Que pasa? Pasad, irmáns, pasad, irmáns.
A catedral, a casa do pobo, por fin acabada, resplandeceu. Houbo aínda máis cruzadas. Unha delas, equivocando o obxectivo, apoderouse e saqueou a moi católica Constantinopla. A historia dos cruzados rematou ao perderse a última fortaleza da cristiandade, San Xoán de Acre, no 1291. Os cruzados enviados á loita por Urbán II 2 séculos antes ao grito de «Deus así o quere», deixaron o testemunho de innumerables e fermosas catedrais.